Vamos a continuar xa ca última parte das xornadas para acabar e na que desde o Servizo de Movilidade da Deputación de Pontevedra pues, queríamos expoñervos un pouco así como estamos estas xornadas pretenden ser un incentivo para que os concellos fagan planificación estratégica dende a Deputación de Pontevedra pues, tamén contamos ca nosa propia planificación estratégica na cal se encadra dentro desa planificación estratégica na cal se encadra unha liña de axudas que despois vos anunciarei. Non? Sabedes que dende que chegamos aquí á Deputación, xa no ano xaneiro de 2016, o pleno desta corporación aprobou un decálogo de criterios de actuación nas estradas provinciais porque entendíamos que era necesario poñer sobre escrito unha nova filosofía. Desgraciadamente esta casa tiñase caracterizado por unha filosofía moi diferente do que ven a ser unha mobilidade sustentable. Eu diría que incluso antagónica. Por eso que na máis chegar aquí, no cambio de goberno, pues decidimos aprobar un decálogo no que establecese uns criterios mínimos de como se deben facer as cousas na rede viaria da Deputación e no ámbito da mobilidade da Deputación. ¿No? Ese decálogo foi aprobado en xaneiro de 2016 polo Pleno da Corporación Provincial e tedes unha copia, creo que hai na carpeta que se vos dispuxo. Básicamente, por non entrar a falar de todos os puntos do decálogo, dos 10 puntos, básicamente o que queríamos é cambiar, mostrar unha nova sensibilidade, unha nova filosofía baseada nun cambio da prioridade, non? Da prioridade que temos que ten que ser obxectivo das nosas actuacións públicas, non? Entendemos que até agora o que se viña sendo máis prioritario era actuacións dirixidas exclusivamente aos automóviles, aos vehículos privados e que sempre se deixou, tanto nas estradas policiais e no ámbito do espazo público, sempre se deixou digamos, a quen debería de ser o principal obxectivo das nosas políticas, pois no último lugar. Non? Por iso que é importante que todas e cada unha das accións, cando haxa que escoller prioridades, que as hai, porque sempre, cando hai que tomar decisións, hai que escoller, e iso é deber dos representantes públicos e tamén dos técnicos que facedes proxectos, pois hai que tomar decisións e aí hai que escoller. Entón, cando haxa que escoller, hai que ter moi ben cal é o máis prioritario para ti. Eso é fundamental para o resultado do proxecto que queres desenvolver e levar a cabo. Por eso, dende logo, nós creemos que ten que haber un eixo nas prioridades, un cambio brutal e que pase a ser, nun primeiro lugar, digamos, a parte máis vulnerable da nosa sociedade, que son as persoas, os nenos e as nenas, as persoas maiores, as persoas con discapacidade, teñen que ser o principal obxectivo das nosas políticas, polo tanto, o principal obxectivo dos proxectos que desenvolvemos e do deseño do espacio público que promovemos nas administracións públicas. Creemos que esta gráfica evidencia bastante ben o que ten que ser a nosa filosofía. A partir de aí, cunha participación en diversas reunións con prácticamente casi todos os alcaldes e os representantes dos gobernos de toda a provincia, pois fomos recibindo demandas, fomos recibindo suxestións, fomos recibindo peticións que os distintos alcaldes, como máximos representantes dos municipios, pois nos iban trasladando a de como se debía actuar na provincia. Non? Por lo tanto, máis de un 84% dos concellos da provincia participaron nun proceso de participación coa Deputación de Pontevedra que non nos axudou a definir que é o que deberíamos de facer. Non? A través disso, con todas esas peticións por parte dos alcaldes e alcaldesas da provincia e das solicitudes que así nos fixeron, pois evidentemente os servizos técnicos da Deputación elaboraron unha serie de análises multicriterio, tendo en conta criterios de perfil técnico que nos valorábamos na necesidade, obviamente, de procurar unha maior seguridade, de procurar unha maior viabilidade das propostas e demandas que os distintos concellos facían, porque moitas veces a inviabilidade delas dificulta a execución, dende logo, e a propia conectividade que poida xerar eses proxectos impulsados e a poboación que atenden, e en función deses criterios, pois dese análise, pois se chega a conclusión dunha estrategia. Non? Unha estrategia que o Servicio de Mobilidade ten de aquí ao futuro e que ten marcada, basicamente, en tres eixos fundamentais,
que é a procura, chamamos de estrategia mobilidade 3.0, pero se reduce en tres eixos fundamentais ou tres patas fundamentais, que é a procura dunha mobilidade máis segura, unha mobilidade segura, unha mobilidade sustentable e unha mobilidade inclusiva. Eso para nós son os tres eixos de actuación e nos que vamos a sustentar todas as nosas políticas desde a Deputación de agora en diante, nestes anos, hoxe xa estamos a facer, non? Segura, sustentable, inclusiva e participada, non? Participada porque entendemos que hoxe en día todos os deseños de políticas e planificacións estratégicas deben de contar coa participación da xente, da sociedade organizada, dos colectivos e demais, non? Mobilidade segura na acción de mobilidade segura, temos de no obxectivo da mobilidade segura temos varias accións, entre elas pois o que é a adaptación da normativa, entre elas a procura dunha reducción da velocidade dos vehículos nas nosas estradas, o calmado de tráfico e a convivencia. Aí xa temos un proxecto concreto que nos impulsamos e que todos coñecedes, que é o Plan Móvese, que é un proxecto concreto para a liña de conquerir, para a acción de concluir un calmado de tráfico e que estáse executando, prácticamente arrematando xa en casi todos os concellos da provincia, unha parte importante dos concellos da provincia, coa colocación de dispositivos físicos de reducción da velocidade. Asimismo, dentro da procura da mobilidade, da mobilidade segura, temos tamén o eixo do mantemento do viario, que é fundamental, no cal temos implementado e organizado pois, desde a Deputación pois, uns contratos, uns instrumentos para poder ser moito máis áxiles e moito máis ordenados na programación da conservación, que a conservación é fundamental para a seguridade tamén nas nosas estradas. Aí se ten impulsado pois, os contratos de conservación, se ten impulsado, como sabedes, a un contrato importante de sinalización horizontal e que permitiu que máis do 60% das estradas se sinalizasen este ano, etcétera, etcétera. Dentro do obxectivo estratégico da mobilidade sustentable, o dividimos en tres accións, a mellora do medio ambiente urbano, a estrategia de economía baixa en carbono e o fomento da mobilidade sustentable e asesoramento aos concellos, non? Quizás este é o paquete máis importante da mobilidade sustentable, ou polo menos o que representa máis orzamento, e como podes ver, a nosa propia estrategia descolga un pouco do programa operativo de crecemento sustentable do propio Estado e da estrategia da Xunta de Galicia de mobilidade sustentable, non? Obviamente aquí nestas accións se encadra as actuacións que facemos en algún dos concellos xa planificadas, iniciadas e noutras en proceso de urbanizacións, reurbanizacións, posta en valor de espacio público, sempre con ese criterio que vos falamos marcado no decálogo, non? Xerar zonas peonís, vías ciclaves, etc. Non? O que queremos con isto, e encaixa perfectamente, non? Aquí nos explicou desde o IDAE, é, dende logo, pensar que cada actuación na Deputación no seu sistema viario ten que partir de que o principal objetivo son os vehículos e que ter en conta que as estradas no noso territorio, no territorio tan complexo que temos, sobre todo nesta provincia, sobre todo na Franxa Atlántico, as estradas teñen que adaptarse ao territorio e non o territorio ten que adaptarse ás estradas. As estradas teñen que adaptarse aos núcleos de poboación e non os núcleos de poboación teñen que adaptarse ás estradas. As estradas teñen que adaptarse ás persoas, aos equipamentos que hai ao redor das súas estradas e non ao revés. Eso é importantísimo, ese criterio, porque é iso que nos levará a que as actuacións teñan en conta promoción de zonas peonís, promoción de vías ciclables, urbanizacións nas que a velocidade sexa menor a 30, etc. etc. Ben, dentro do objetivo estratégico da mobilidade sustentable, é unha acción que fomento da mobilidade sustentable e asesoramento aos concellos, que é na que se encadra, precisamente, e polo que aquí estamos hoxe reunidos, que é a redacción de axudas de plans de mobilidade sustentable aos concellos, non? Quero anunciar tamén que aquí, nesta liña, en breve estamos elaborando tamén unha guía de criterios de actuación nas estradas provinciais, que creo que vai ser interesante, e para contar o motivo máis adiante tamén vos convidaremos a participar, pero que está en fase de deseño, non? Coa guía de como ten que ser un pouco as actuacións nas estradas provinciais e o deseño nas estradas provinciais, non? Despois xa falo das axudas. A terceiro objetivo estratégico é a mobilidade inclusiva. Aí, por suposto, temos actuacións na promoción da accesibilidade, non? Sabedes que existe unha lei
que no 2020 todos os espacios públicos teñen que ser accesibles, como todas as leis se incumplirán e non pasará nada, pero dende logo debía ser responsabilidade por parte de todos nós, todos e todas nós, insisto, representantes públicos e técnicos, ter en conta este factor, porque aínda a día de hoxe se sigue gastando diñeiro en deseño de espazos que non son accesibles. E é fundamental pois que nos concienciemos nesto, porque se queremos unha sociedade máis inclusiva, temos que deseñar espazos públicos inclusivos. Non? Temos tamén outra liña no Objetivo Estratégico de Mobilidade Inclusiva, de deseños de camiños escolares nas estradas provinciais. Nas estradas provinciais temos innumerables casos nos que convive, o sea, na estrada provincial existe un colexio. Hoxe en día, os colexios e escolas son un dos focos de inseguranza viaria máis importantes que hai nas nosas estradas, porque ali se acumulan coches e coches e coches, pensando que a maior seguridade é levar ao neno e nena ao colexio en coche, ou se xeneran cantidades de situacións de perigo debido a ese desorden de tráfico e a ese caos que genera esa acumulación de coches na porta de entrada aos colexios. Decirvos que estamos deseñando tamén unha guía de como se debe deseñar un camiño escolar, e próximamente, nos próximos meses, seguramente tamén vos anunciaremos aos concellos que queran participar pois, no, nunha acción concreta de como elaborar camiños escolares nas estradas provinciais. Non? E, por suposto, a rede de cidades das nenos e dos nenos, que sabedes que a Deputación de Pontevedra está a impulsar, na que hai máis de 20 concellos desta provincia que forman parte, a petición de Francesco Tonucci, que foi o que nos encomendou que a Deputación fose un pouco de conector, de fomentase aos concellos a adherirse a esta rede internacional de cidades dos nenos e das nenas que el creou. Non? Asimismo, tamén temos, como decía antes, cualquier, para nós o máis importante, estrategia segura, sustentable e inclusiva, pero obviamente todo ten que facerse de xeito participativo, fomentando mesas, como fixemos pola mobilidade ciclista, mesas pola accesibilidade, reunións cos colexios que vos representan moitos dos técnicos, colexios de enxeñeiros, de arquitectos, co que temos un diálogo permanente, o factor de coñecemento que aportan as universidades etcétera, etcétera, e son iniciativas que, aínda que orzamentariamente non supoñen moito, son importantes en aras de atinar cas respostas, porque cuanto máis participe a sociedade, os colectivos organizados, pois mellor acertaremos nas respostas. Non? Céntrome un pouco agora nas axudas, nesa liña, dentro do Objetivo Estratégico de Mobilidade Sustentable, nesa parte de axudas que vamos a impulsar. Decirvos que, a pesar do que moitos esperades seguramente, hoxe non temos as bases que definan por concreto como hai consistir as axudas, por unha cuestión de que está en trámites ahora administrativos, pero anuncio-vos que nos próximos meses xa vos comunicaremos, vos enviaremos as bases de axudas a plans de mobilidade sustentable que vai elaborar a Deputación de Pontevedra. Pero sí vos vou explicar en que van a consistir os eixos clave destas bases de axudas, que con eso creo que é información suficiente para que dos distintos concellos pues, estudiedes se realmente estades dispostos a querer participar ou a querer acollervos a esas bases. ¿No? Baixo a nosa premisa, vai a ser que dende a Deputación de Pontevedra se vai a financiar plans de mobilidade sustentable nos concellos a todo aquel concello que queira e que este disposto a facer un plan para executálo. Esa é a filosofía de aquí dispomos. Non hai... temos unha partida creada inicial de 300.000 euros para estas axudas, pero non vai haber problema por si esa partida logo ten que ser acrecentada en función da demanda. Pero sí que vos quero remarcar unha cousa fundamental, que nos estamos dispostos, non vai haber problema porque os concellos acollan, digamos que non vai haber competición e que non se queden os fondos, vai haber fondos, pero nós o que queremos é traballar con concellos que estén dispostos e que teñen dispostos a executar o plan e teñan determinación e vontade a facelo, porque nós non vamos a financiar proxectos que queden nun caixón. Temos feito algunhas experiencias piloto aquí na Deputación e temos aprendido, e dende a Deputación non estamos dispostos a dar o diñeiro para que o diñeiro quede nun estudio que fixo unha enxeñería ou unha consultora, etcétera, e non chega á sociedade.
sinto mellor por os enxeñeiros que estáis aquí, pero o diñeiro público ten que velar para conseguir un obxectivo. E nós non vamos a dar diñeiro para que un proxecto quede no caixón. Polo tanto, vamos a financiar nunha cantidad de un 75% aproximadamente aos concellos, pero vamos a exixir que os concellos, como mínimo, aporten un 25%, porque temos xa algunha experiencia de que cando lle das todo feito aos concellos, ao mellor non lle dan a importancia que teñen. Todos os concellos que realmente estén dispostos, que entendan a importancia de ter plans de mobilidade sustentable, e para eso estas xornadas, para que entendades a importancia que ten ter plans de mobilidade sustentable, os concellos que entendan eso, pois estarán, bueno, pues, estaremos dispostos a financiálos, e iso sí, terán que ter eses dous criterios. Un, mínimo de 25% de cofinanciación, e outro que van ter que estes plans de mobilidade van ter que ter unha aprobación plenaria, porque estamos falando de plans estratégicos, plans de futuro, plans que trascenden mesmo os 4 anos de mandato, agora queda menos, pero que trascenden moito máis. Por lo tanto, si os plans non teñen o apoio maioritario, debería ser unánime. A nosa vontade sería que fosen unánimes. Daí a participación, as forzas políticas, goberno e oposición, os concellos teñen que participar na evaluación deses plans para que entendan importancia, e debería de ser un apoio unánime. Si non o é, polo menos que sexa maioritario, para que, dende logo, os plans poidan haber unha garantía de que hai unha disposición política de elaborálos e los executando nos vindeiros anos e en función das disposicións orzamentarias que haxa. Na Deputación temos redactadas xa unhas pregos técnicos e os plans van a ter que someterse, digamos, aos pregos técnicos que a Deputación ten xa redactados e que están, bueno, pues, consensuados por distintos órganos, visto como son os plans noutros lados, ¿no? É dicir, o documento técnico que non dixen antes, a subvención vai a ser aos concellos, e os concellos terán que licitar e axudicar e contratar eses plans, serán os concellos que contraten, pero terán que someterse ao prego técnico de Deputación, e ese plan terá que ser enviado á Deputación para que a Deputación constate, valide que cumple os criterios, os pregos técnicos que establece a Deputación, para que cumple un pouco os objetivos que aquí le hemos falado todo este día e que os objetivos que ten que perseguir un plan, ¿no? Polo tanto, eu creo que esas son as liñas básicas, é dicir, eu creo que o resumimos en que se hai disposición e hai vontade por querer facer isto, vai haber diñeiro. Non, por eso non vai haber problema. Pero o que sí que non estamos pola labor de financiar proxectos e que quede nun caixón, e por eso exiximos un compromiso por parte dos concellos, tanto a nivel económico como a nivel de que ese concello ten que apoiar, aprobar ese plan, porque non podemos gastar diñeiro nun plan que o concello, a corporación dese concello non aproba, ¿no? Dito isto, pois, se tedes alguna pregunta, pois, aquí estou. E se non, se tedes alguna pregunta tamén para Francisca, que antes lle cortei por exceso de tempo a sesión de preguntas. Se tens alguna pregunta para Francisca ou para min ou incluso para algún dos membros da mesa que me precedeu antes, pois aquí estamos. Está Marcos. Un dos requisitos para validar, para darvos o diñeiro, que previamente, o sea, o criterio para, digamos, otorgarvos a subvención vai ser moi simple. Vai ser por orden de entrada, revisando unha documentación mínima e se vos unha resolución que se vos comunicará X euros. O problema é na validación. A validación ten que haber unha aprobación plenaria do plan. Claro. Unha vez redactado, ten que remitirse á Deputación o plan que ten que cumplir os pregos técnicos de Deputación e a aprobación dese plan. Bueno, hai un micrófono por aí, si quere. Bos días. A pregunta era, cando, en que data contades que se haya publicado?
A ver, son unha cuestión administrativa, estritamente administrativa, as bases están prácticamente avanzadas, hai un pequeniño cambio que hai que facer aí, e un tema a nivel administrativo que non sabemos moi ben, non me podo pronunciar, si vai a ter que esperar a unha modificación de crédito, que temos que, un cambio de partida, bueno, unha historia así un pouco longa de administración, si temos que esperar, porque no peor dos casos, xa este ano xa é, no peor dos casos xa irá en decembro a convocatoria de eso. No obstante, tamén que sepades que nas bases, si no, corrixídeme si me equivoco, técnicos meus, pero andades, nas bases incluso posibilita subvencionar a xente que xa ten iniciado un plan sin antes de que saíran estas axudas. É dicir, sempre cando sexa neste ano, creo que era sempre cando sexa neste ano. Entón, no peor dos casos será, igual hai que esperar unha modificación orzamentaria de partida e iso pode levar un poñor este mes de novembro ou decembro. Pero bueno, vamos a intentar solventalo, eso no peor dos casos. No peor dos casos, penso que a finais de decembro sairían, se lle comunicarían aos concellos. Pero xa vos digo un pouco, o non haber, digamos, non haber unha concurrencia competitiva, que ten que haber un prazo de 20 días para que presente os concellos e os concellos valorar, en función duns criterios valorar, e o procedimento de valoración demora, e logo a resolución cos que... Eso demora bastante. O ser por orden de entrada, decir, vai a ser que solicite antes se confirmará de que tenga aprobada esa subvención. E, en principio, nas bases o que temos posto é que hai 300.000 euros de crédito, está posto hasta gastar o crédito existente, pero que se poderá ampliar o crédito si vemos que ten demanda. Nos calculamos que con 300.000 euros debería ser suficiente, pero, non obstante, se fose que tuvese moita demanda, se ampliaría o crédito. O sea, que non... En cuanto se aproben, o proceso creo que vai ser bastante axe. ¿No? Hai un plazo tamén para poder redactar eses plans, que non me acordo cuánto é o plazo, porque podemos modificar un ano. Está dicindo, no, se modificou creo que na última versión a un ano. Máis preguntas? Sí, bueno, clarear un pouco. Isto é para 20.000, para 50.000 habitantes. Por outra banda, se fomenta a agrupación entre os distintos concellos? O sea, se vai a promocionar que se poidan agrupar varios concellos? Van a pensar, Paco, que estaba programado esto. Es decir, Paco sabe perfectamente cómo está, lo que pasa que me está preguntando para que me esquecien de decirlo, entonces que o lembre. ¿No? Sí, o que decía Paco, porque nun primeiro momento pensamos, de feito, o primeiro borrador de bases que tivemos era dirixidas a concellos de menos de 20.000 habitantes. E tendo en conta tamén porque de concellos de máis de 20.000 habitantes, obviamente, sempre quitamos Vigo e Pontevedra, concellos, os sete concellos de máis de 20.000 habitantes, seis deles teñen xa aprobada un EDUSI, un documento estratégico e tal. Pero, bueno, a petición un pouco de algún concello que sabía que iban a ser estas bases, de algún técnico que ten redactado algún EDUSI, nos decían que, con independencia de ter EDUSI, era bo que eses concellos redactasen un plan. Entón, mudamos e vamos a incluir tamén os concellos de máis de 20.000 habitantes. O sea, van a ser todos os concellos, menos Vigo e Pontevedra, poderán acceder a estas axudas. ¿Vale? Eso por un lado. Segundo, por outro lado, tamén nun dos puntos se promove que se xunten concellos para poder facer un plan de mobilidade de varios concellos. Antes falaban nesta mesa de que o ideal moitas veces na mobilidade pues, sería pensar nun ámbito máis supramunicipal. As dificultades administrativas complican bastante isto, non obstante nos vamos temos nas propias bases a posibilidade de que se agrupen concellos, porque, dende logo, pues, hai moitos dos concellos que, agrupados, é unha visión moito máis real do que se quere facer nun plan de mobilidade sustentable, tanto o diagnóstico como logo as accións concretas que de ali saian, porque, dende logo, hoxendía a mobilidade trascende as límites territoriais dos municipios. Non? Entón, por eso, contemplamos tamén esa acción de que se podan unir os concellos para facer un plan supramunicipal, digamos.
No, depende, hai un diñeiro que se otorga, vamos a ver, ata un máximo, creo que o concierto que poñe un 25% mínimo, e o tamaño, e en función do tamaño tamén, hai unha cantidade máxima de euros que a Deputación dá a ese concello en función da poboación que ten, pois desde cero a, non me lembro agora, non? E casi mellor non o digo, porque o mellor sufre unha modificación, pero sí que hai tres ou catro apartados en función da poboación, que obviamente cuanto máis poboación, máis diñeiro se lle dá, non? Hai un límite por poboación, digamos. Máis preguntas? Bueno, pues, se non hai máis preguntas, animarvos a todos a que participedes nestas axudas. Creo que así a modo de conclusión de todas as experiencias que aquí se falaron, de todas as intervencións que aquí se fixeron, creo que conseguimos un pouco o obxectivo que desde o Servicio de Movilidade queríamos coa convocatoria destas xornadas, que era mostrarvos a concellos, representantes dos concellos e técnicos, da importancia destes documentos, a importancia para acertar tamén nas accións que se desenvolven en cada concello, ter unha visión moito máis a largo plazo, non? E non quedarnos no curto pracismo. Creo que obliga aos responsables públicos ter unha visión a largo alcance e ver que precisamente eso é importante ata o punto de que xa outras administracións como a Unión Europea pois xa muda os seus criterios e obriga a ter estes tipo de planificacións estratégicas de largo, esta mirada de largo alcance para poder otorgar fondos europeos, non? Ese era o objetivo destas xornadas, esperamos que o transmitades ben aos vosos alcaldes e alcaldesas e que vos animedes a participar e nada, moitas gracias a todos por venir aquí.